O libro da desaparición de Esme Lennox de Mayo Farrell conta a historia de Iris Lockhart, unha rapaza que ten unha tenda na que a chaman do psiquiátrico de Colston, en Edimburgo, debido ao seu peche, e que ten que ir buscar a Eufemia Lennox, que é unha familiar súa. Pero a Iris parecelle moi extraño, xa que súa aboa, Kitty, era filla única, ou eso é o que se coñecía, o que non lle ocultaban. Pouco a pouco, pois Iris non comeza como a ter ganas de ir por ela, pero ao final desiste, decide ir por ela para levala a unha casa, ve que a casa non está en condicións para que ela se poida quedar, entonces decide tela no seu piso. Pouco a pouco vaise, mediante cousas que vai dicindo Esme, cousas que se van nomeando, vaise descubrindo a verdade de por que son familia. Unha cousa moi chamativa desta historia é que hai moitos saltos do pasado ao presente, no que son de distintos puntos de vista. No presente, pois, son os diálogos entre Iris e Esme sobre todo, e no pasado, pois, son cousas que van dicindo Kitty ou Esme para relatar os sucesos que van desarrollar nese presente. Xa que Esme foi ingresada nese maniconio con 16 anos, polo simple feito de ser unha nena que non desexaba poñerse certas cousas ou non desexaba facer certas cousas. Iso o que nos pode ensinar é como nós xulgamos a alguén por non seguir o que debe facer. Me refiro, por exemplo, as mulleres, pois decíaselles no pasado, xa que agora, gracias a Deus, vaise cambiando isto, pero no pasado decíalles que só non podían estudiar, que só valían para ter fillos e para estar de amas de casa. Grazas a eso isto cambiou e era unha perspectiva da sociedade que se tiña, unha norma social, poderíase decir. Entón, neste libro, pois, relata moi ben e podese ver como eran tratadas as mulleres, aínda que eu penso que tamén deberían de ser todas as persoas, porque ingresar alguén nun psiquiátrico polo simple feito de non querer poñerse un vestido pareceme unha tolemia. No que a miña opinión respecta, a min gustoume moito este libro, pareceume moi interesante, a verdade, e igual ao principio é difícil de entender por eses saltos que ten, porque o narrador principalmente en primeira persona, entonces ti non sabes cando remata de falar unha persona ou que persoa está falando, xa que é como que as cousas que se van dicindo non están finalizadas, é como que sin finalizar xa metes outra totalmente distinta ou que non ten nada que ver. Entón, por eso pode ser moi complicado de entender, pero pareceume moi orixinal a historia, que podría ser perfectamente real, e como, pois, as tres mulleres cometeron pecados. Esme igual, podese decir que non tanto, por unha parte, pero Kitty e Iris, sí. Así que debería de ler se queredes saber que foi o que fixeron mal e como foi a súa historia. Entón, eu recomendo un montón, pareceume un libro moi interesante que grazas a que me din de conta da oportunidade de podelo ler, porque eu non tiña nin idea da existencia deste libro, pareceume moi interesante. Ao principio non lle vía como moitas ganas de lelo, non me chamaba tanto, porque ao principio pode ser moi confuso, non ten como moita relación ao principio coa historia, poderíase dicir, non é como xa sabes o que vai pasar. Entón foi moi chamativo, foime enganchando moito, porque claro, eu fui pensando, igual isto foi unha historia real, que probablemente non, pero no caso sí que podría ser eses prexuizos que se lle impoñen a certas persoas, como se xulgan, como se acepta na sociedade ou como non. Entón pareceume moi interesante. Bueno, ata aquí o meu booktuber. Espero que vos gustase, que vos animase a que leades este libro, xa que a verdade é que ten un gran potencial, tanto na historia como no segundo significado, por así dicilo. Nada máis.